Nesta feira de hoxe tamén congregáronse os distintos partidos políticos para aproveitar para informar á cidadanía e amosarlles as súas propostas. A campaña das próximas eleccións autonómicas do 12 de xullo tamén marcou a primeira feira da nova normalidade. Os partidos políticos aproveitaron a afluencia de xente para chegar as súas propostas á cidadanía. Entre eles atopamos representantes e candidatos e militantes tamén do Partido Popular, do Partido Socialista, Espazo Común, Bloque Nacionalista Galego, Galicia en Común, a Nova Mareas e Vox. Por último, Espazo Común tamén se achegou á rúa para escoitar as ideas dos carballiñeses e para animalos a que non se desanimen porque aseguran que un cambio é posible. Pois estamos facendo algo esencial en política, que é contactando coa xente, falando con ela, escoitándoa, que é moi importante, trasladándolle as nosas propostas, e, sobre todo, dicíndolles unha cousa, que esta provincia non ten por que resignarse. Esta provincia, a de Ourense, pode mudar e pode cambiar, e todo depende deles, todo depende do seu voto.